importante deste traballo foron as relacións que se crearon, as mulleres que traballamos ali conxuntamente. Pareceme moi interesante, ademais como que moitas pensaban que non poderían ou se veían inseguras e ao final quedaron moi contentas co resultado. E ademais que a relación non quedou únicamente no obradoiro, senón que se fixe un grupo e pensamos quedar posteriormente. Elas tamén pintan unha idea necesaria, porque as mulleres necesitamos espazos para estar xuntas, sentirnos seguras, crear, compartir, atopar sororidade. E o mundo da rúa é un mundo moi masculino e masculinizado, que a veces se fai violento e duro. Entón, estes espazos de sentirse acompañada por persoas que sinten como a ti e que teñen os mesmos intereses é fundamental para poder crear desde a cidadanía e a urbe. El movimiento de graffiti es dominado por los hombres. Este festival es increíble porque es para las mujeres que pintan. Colorista, impactante, femenino. Para mí lo más importante fue lo que me hizo sentir. Fíxome sentir valorada, fíxome sentirme cómoda nun ambiente que me comprendía, non? Que non sempre o atopas cando te queres dedicar así a un no eido artístico, non? Que a xente comprenda as túas o que ti queres comunicar, o que ti queres transmitir. Isto favorecerá a que todas teñamos pois unha perspectiva de xénero en ámbitos da arte e que poidamos falar das injustizas que se xeneran no mundo da arte urbana e no mundo da arte en xeral a través destas experiencias non só teóricas e prácticas, senón tamén persoais. Con ollos cerrados poden ver moitas cousas. Con ollos abertos poden chegar a non desvelar. Mirar, pero mirar que. Unha actividade moi importante porque trasladamos algo que nos parece que está ligado ás cidades, pois o rural, sobre todo pola pegada feminista deste festival. Paga unha pequena galería de mulleres para que disfrute do mundo gratuitamente na rúa, poñan valor no seu traballo. Para la gente que va a convivir con mural.